señoras e señores, son as 6:32 minutos da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto. Seguídenos nas redes sociais de @voltascoprato, porque aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, incluso agora, en agosto, receitas que vos vedes nas redes sociais e que eu vexo aquí todas as tardes de dous artistas da cociña. Está me quedando falsa a sonrisa, verdad? Dous artistas da cociña. Que pasen, por favor. Xulia Begoña, un aplauso para eles. Bueno. Hoxe estou moi contento. Sí, moi contento, estou contentísimo. Por que é miércoles? Sí, no, porque é mércoles, a mañá non ven Begoña. Entonces, eso sempre é interesante. Pois moitas gracias, por a que me toca. No, pero hoxe estiven vendo aí un pouco que tiñades por riba da mesa antes de empezar o programa e promete. Pois pouco hai. Pero promete. Pero promete. Ou non? Vai, sí. Tes algo que decir? No. Como din nas bodas, se tes algo que decir, digo, ahora ou cala para sempre. Pois sí, que teño moi pouca cousa. E ti? A min váleme. Valeche. Sí. Pois seguramente quen ten moito que dicir é a nosa convidada de hoxe, a ver que nos trae Margarita de Abegondo. Boas tardes, hoxe tocanos un postre ben rico. Eu comentovos un pouquiño como preparo. Collemos unha lámina e espolvoreamos un pouquiño de azúcar glas, pegamos a segunda lámina. Volvemos a espolvorear outro pouquiño de azúcar e colocamos a terceira lámina. Cerrámolas ben cerradiñas polos bordes, enrollámola, envolvémola en papel de cociña e xa ao conxelador que deixaremos estar entre 15 e 20 minutos. Preparamos o chocolate ca mantequilla, pouquiño a pouco vaise facendo e retirámolo, quitamos do conxelador xa o caldre e cortámolo en trociños que non sean moi grandes, colocámolo nunha bandexa do forno separado porque sempre vai a medrar. O forno a 200 grados ten que estar como 20 minutos. Cando xa estén doradiñas, retirámolas, deixamos que se temperen un pouquiño para podelas mollar no chocolate. Creo que será un postre ou unha merendola riquísima. Margarita. Creo que te quero, Margarita. Ponte ben. Creo que me acabo de enamorar de Margarita. Sí. Creo que sí, porque traer unha proposta... Teléfono afectados. Pobre Margarita. Porque unha proposta tan interesante, tan importante, para a xente como a min que fun estudiante, e que saía de estudiar e sempre compraba unha palmera, sempre. Moi sinxela, xa verás. Compraba por non saber a facer, que é super sinxelo facer. Bueno, espera. É por non saber usar o forno. Espera, vou facer a pregunta... Por prender o forno. A pregunta de millón. Vos lavar roscas. Vos pensades... Por non saber dar automático. Calada a boca, escoitadme. Vos pensades que eu sería capaz de facer estas palmeras? Sí, hasta ti. En serio? No, Julio. Eu non, eu confianza cero. Bueno, mira, paso deles. Os que pensedes que é capaz de facelo, chamade o... 664-483419. Se pensades que as dou feito, chamade ao programa. Se non pensades que as dou feito, chamade tamén. Chamade todos. Palmeiras de chocolate, bueno, ou as palmeiras é a que propoñía ela, pero non sei que ides facer vos. A ver, Xulio. Pois me vou facer palmeritas. Non palmeras, vou facer palmeritas. O sea, as minis. Vou facer as pequeniñas e voulle botar tamén chocolate, pero voulle dar un toquiño con a crema de abelá. Cuchi. Uau, estamos en nivel moi pro, Está moi rica. Crema de abelá e chocolate. E palmerita. E Begoña? Eu tamén chocolate blanco, pero pistachos e algodón de azúcar. Pero que vos pasou aos dous hoxe? Pero por que? Que é mércoles? Dixemos que íbamos a ir despedindo pouco a pouco agosto, como Dios manda. Pero que hoxe estáse despedindo, vamos, ao bestia. Claro. Como cando éramos pequenos, comendas, pequenos ou onta a tarde... Señoras e señores, queden hoxe no Voltas co Prato porque vai ser seguramente o mellor programa dos 302 que levamos. Ata hoxe. Hoxe cociñamos palmeiras de chocolate, abelá, de pistacho, do que queiran. Marchamos con Don Xulio Pasteleiro Mato. Vamos a aprender, xa verás que fácil. Ai, que estou moi emocionado hoxe. Estou moi emocionado. Primeiro, unha lámina do jaldre, vale? Desas comerciais que hai no... Más apoiada da do súper, o sea, pódela comprar no súper e vale. Facer isto é moi complicado, vale? Pa calquera, non só pa ti. Hai que ter unha laminadora e no súper xa está feita, é moi cómoda, está boísima. Entón, centrámola máis ou menos así un poquinho no papel. Vale. E aquí teño unha mestura... Sí. De azucre e canela. E canela, eso é. Entón, mira, vamos a espolvorear toda a superficie.
Claro, é que... Vai botando hasta cubrir un poquinho a superficie. Estas masas o bo que teñen é que podes utilizar para moitas cousas, non, Xulio? Claro, sí. Non só, neste caso, para facer as palmeiras, non. Válenos para moitas cousas. Esta inventaron os franceses. Ostras. Inda que parece raro, algo que inventaron os franceses sirve para unha chea de cousas. Sí? Sí. En este caso acertaron. Teléfono de afectados. Mira, chamado ao programa. Exploramos isto. Con isto podes facer un quiche Lorraine, que xa fixemos aquí. Xa fixemos no programa, que arriba tamén. Con isto é simplemente co peso do rolo, ves? Claro, pero sin apretar, non? Sin machucalo, simplemente o que facemos é fijalo. Mira, e agora se queres pasar a man, e ves que está... Están como enterrado, claro, quedou incrustado. Sí. Entón, agora, o siguiente que vamos... Difícil non é, ou? No, de momento estou pillando os pasos, eu. Así que está para ti. Estou pillando os pasos, sí. Mira, aquí teño unha cremiña, que é unha cremiña da Belá, que che falei antes dela, vale? Pero escoita, a crema da Belá... É industrial. Comprache. Compreina, sí. Podía facer, pero se compreina. Entón vamos a botar un cordonciño. O sea, que van ser palmeiras recheas. Si van ter solo este cordonciño, Bueno. Aí está. E agora colocamos aquí. Bueno, teño aquí un vasillo para colocarla. Vale, e agora o que facemos é un giro. Facemos o primeiro giro, botamos para atrás o papel e xa temos o primeiro giro dado. Estes giros que trae unha palmera daquelas. Trae unha palmera? Claro. Voulle por unha palmera, A ver, unha destas. Unha palmera, vamos a levar. Hola, Begoña. Hola, que tal? Que tal, estás ben? Todo ben. Sí? Vale. Palmeira. Mira, estes giros que temos aquí... Sí. Non se ve, espera. A ver. Aquí, esas palmeiras. Estes giriños que temos aquí son os que vamos ir formando ou ir enrolando. Estes aquí. Vale. Entón, ao ir enrolando... Enrolando pa aquí, enrolamos pa aquí, enrolamos pa ali. Vale, entón é o que estás facendo agora mesmo. Sí, estou non entendendo. Vamos poñer aquí para que se vexe. Agora, vamos, facemos outro giro. Claro, entón despois, cando os cortes van quedar por dentro con toda a crema. Isto hai que pensar que despois vai medrar, porque a masa follada engorda, o sea, medra. Bueno, engordarei eu a comerlas, pero bueno. Non engorda. Non engorda ninguén a comer isto. Mira. Bueno, a técnica de Xulio é relativamente sinxela, non? É moi sinxela, é que non ten máis complicación. Non ten moita historia. Vale. Seguimos girando así. Ti sigue girando así. E ao final de todo, para unir estas dúas, vou utilizar un poquinho de agua. Vou mollar os dous con agua. Vale, pois avísame cando acabes de enrolar. Veña, Begoña, contame. Que tal? Querida, está por aquí. Pois eu teño aquí un poquinho de manteiga. Cantas láminas usaches, vou facer un poquinho máis grande. Vou usar 4 láminas. Vale, mira. A ver, contamos na casa. 2 de baixo, 3 e esta 4. 1, 2 de baixo, 3 e esta 4. Esta 4. Mima. É porque non tiña máis mesa, se non metía 8. Pero pensei que o Vasco era o amigo Xulio, que non eras ti. En Galicia tamén nos chega, Bueno, podía ser de Baracaldo, a quinta provincia. Mira. Deulle igual, como sempre. Sí, deume máis ou menos o mesmo. Vale pintar con manteiga, a manteiga se derretéchela, non? A manteiga de retina. Sí. Vale, vou pintar así un pouco e vou usar tamén un pouco de azucre con canela. Pero escoita unha cousa, as túas entón van ser palmeras grandes. Son un pouquiño máis grandes que as de... Home, un pouquiño, utilizas 4. Claro. Un pouquiño. Pero é para facer para máis xente, non ves canta xente somos. A verdade é que somos xente, Claro. É un bo regalo para a xente daqui do programa. Claro que é un bo regalo. Unha palmeira para cada unha dos que traballan neste programa. Unha palmeira. Isto prepáralas, podelas guardar. Se queres, podelas guardar na masa para fornealas ao día seguinte ou podelas conxelar tamén. Vale, entón, ti podes preparar, se queres preparar agora 70 palmeiras... Unha boa tandada e conxelar así xa cortadiñas e pos hornear. Claro, preparas 70 palmeiras, pero enfornas só 20 ou 30 ou as que queiras. E lo pensas que nas pastelerías están todos os días e dalle que te pego as palmeiras? Non sei, Begoña, ti eres a cociñeira, eu non. Che, é verdad. Claro. Por non che están. Vale, entón eles preparan todo e despois... Eles preparan todo e depois córtanas, como che vou enseñar eu agora, e despois iso podelo conxelar xa directamente, cada unha individual, ou metelas no frigo. Metelas no frigo, o día seguinte, se queres, podes hornealas, se non queres hornealas nese día, ou se non, podes deixalas no conxelador e hornealas cando ti queiras. E cantos días te aguantan no frigo, máis ou menos? No frigo un par deles. Vale, máis ou menos. Pois eu creo que ten que ver isto a nosa convidada de hoxe, así que, por favor, chamamos cun fortísimo aplauso a Margarita de Abegondo. Un aplauso para ela. Hola, Margarita. Boas tardes. Que tal, como estás? Ben. Mira, ven por aquí porque isto das palmeiras non ten traza ninguna. Mira. Pois estou enrollando.
Xa lle botei un poquinho de manteiga, e agora estou enrollando, e quero chegar hasta a metade, que máis ou menos será aí que eu penso. Tedes festa en Abegondo, ou non? Acaba de ser a festa. Acaba de ser? Sí, moi boa festa. Podes levar a comisión unhas palmeiras, eh? Bueno, pois sí. Está mimada, vamos facer aquí palmeiras. Entón, vou apretando así un pouquinho e vou enrollando. Claro, para que me vaya facendo así. E agora vou chegar á metade. Claro, vai ser palmeira bastante máis grande. Un pouquinho máis grande que de Xulio, sí. Home, un pouco. 4 veces máis. 4 veces máis, exactamente. E agora, o que se fai é... E agora voulle cortar estas puntas. Isto podese volver a utilizar. E vouche dicir que o xaldre que se usa na... Por que saliron estas elaboracións? Son porque os restos do xaldre que se usaban para, por exemplo, para facer un bolobán ou para facer cousas destas, os restos usábanse para as palmeras ou para outro tipo de... que non fai falta que inche tanto. O sea, que reutilizaban para... o jaldre de primeira e o jaldre de segunda. Neste caso, cando o damos estirado un hojaldre máis finiño, é un hojaldre máis de segunda. Vale. E agora, mira, faise así. Claro, todo vale. Mima, canto aprendemos con Begoña. Así? Isto é unha cousa. Aí vai, que arranco a mesa. Bueno, non lle dixen á xente da casa, pero podedes chamar, Xa o dixemos antes, 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato. E recordade que repartimos cartiños, 50 dunha vez e 50 doutra. Moi atentos ao Voltas co Prato. Damoslle así a formiña e depois eu aplasteos así un pouco máis. Así. Pero... Sí, claro. Sí. Vale. Vale, pero... A ver, antes de cocela xa parece unha palmeira. Así. Claro, home. É o que querías que parecera. Eu que sei. Croissant. Tamén che digo unha cousa. Así é, pois depende do tamaño que as queiras. Non me fiaba moito do teu estilo. Pois o que vas facer, pois é o mismo, solamente que máis grande. Eso, ahora, se queres máis estreitas ou máis gordas, vale? Vale. Pero aquí tamén, se a cortar máis gordiña, e tú cuanto máis estires, máis che vai dar. Ostras, e isto cando fan as palmeras tamén as aplastan así e todo? Sí, claro. Vale. Así. E o que facemos agora é poñela nunha bandexiña de forno e espolvorearlle un poquinho de azucre. Xa está. Bueno, Begoña vai moi ben. Vamos ver as de Xulio Mato, a ver como vai. A ver, isto rematado, hola. Estas levan a velá dentro. Chinas con unha poquinha de crema de velá. Bueno, que ricas. Mira, pode reterse. Corto as finiñas, o roliño moito máis pequeno que o de Begoña. Claro, sí, pero bueno. Entón, doulle así un poquinho a forma. Sí. Coloco aquí, agora vou espolvorear tamén. Mira, sabes que... Xulio, ven pa aquí. Esto botou aquí para que se vexa na casa. Claro, pero a ver se non che vou tirar. A que sí? Bueno, tirei un par delas, na máis. Aí está, tirei un par delas. Bueno, que digo eu, que estas palmeiras, por exemplo, así pequenas, son máis de café, de té, claro, de merenda. Sí. Non, unhas pastiñas así de... claro. As de Begoña son máis para levar ao cole, para cativar a merenda. Recheas son de bocado, non aburren, son pequeniñas. Claro, o sea, que estás dicindo que as de Begoña sí que aburren. Non sei se aburren. Non sei se aburren. Que as miñas non. Vale. Entón, agora, simplemente, lle damos un poquinho a forma tamén. Perfecto, sí. Alucino o fáciles e o rápidos que son de facer. É moi sinxeña de facer. E agora estes irían... Ves, como ahora xa se van parecendo máis a que Xenche demuestra? Mira. O que medre, semellase máis. Moi ben. Mira, Xulio, vouche dicir dúas cousas. Normalmente ti eres o basto dos dous cociñeiros, o que fai así grandes cousas o besta. Non son basto. Sí. Non son basto. Hoxe estás sendo a elegancia, a finura. Sí. Ainda non acabei, Ainda non acabaste. Claro. Mira, escoita, temos aquí esta pequena que a mí sorpréndeme. Estas non son moi estreitas. No, pero eso vai medrar. Van ser así? Eso vai medrar. Non van chegar a ser tanto, porque este non é un xaldre tan... Pero que estas, mira, Pero mira, para empezar, aquí vou quitar algunha que me sobra, Vale. porque se non despois vanse che... Se non van a separar todas, verdad, Margarita? Claro, é mellor que fagas 2, 3 fornadas e non velles aquí... Vamos a facer... Non velles aquí o qué? Despois non che saen aquí. Separalas un poquinho máis, verdad, Xulio? Sí, separámolas un poquinho, verdad, Margarita? Sí, perfecto. Sí. Entón van medrar, igual non chegan tanto como isto. Bueno, pero casi. Pero van a andar aí. Sí, andarán aí. Entón, canto tempo teñen que ir ao forno despois? Entre 10 e 15 minutos a 200 graus, dependendo do forno. Moi ben. Claro. Entre 10 e 15 minutos, porque non todos os fornos cocen igual. Margarita, tenche que preguntar, vendo que estás vendo, cal das dúas crees que che poden gustar máis a ti? Das que biches destes? Dous. A min, como sempre, gustarían máis dúas, claro. Porque as de Xulio está moi ben así para un... Para un cafetiño, despois de comer, metela, non? As de Begoña xa máis ben para... As de Begoña podelas levar á praia, ou praia, ao parque, cos nenos... O sea, que non te molles. Moi ricas. Eso, prefiero deixar así a cousa. Bueno, pois Margarita, ao sofá dos sufridores, despois chámate, vale? Vale, un aplauso para gracias. Margarita, que está connosco. No Voltas co Prato, maravillosa ela.
E creo que Xulio quería ir ao forno, non? Sí, pero Begoña supoño que tamén. Eu tamén terei que ir ao forno. Creo que nos está chamando un pasteleiro de Ferrol. Atención. Pedro, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, que che parecen as palmeiras que están facendo aquí os nosos dous cociñeiros, sabendo que ti és pasteleiro? Bueno, pareceme moi ben. Sí, teñen estilo ou non? Teñen estilo, sí, teñen estilo. A verdade é que sí. Oye, teño curiosidade por saber cal é a palmeira que máis che piden a ti, porque é verdad que a máis famosa igual é a de chocolate ou sen nada, non? Pero agora sí que vemos moitas palmeiras que levan pois crema de abelá ou que incluso por dentro levan unha capiña de abelá e por fora chocolate. Non sei cal é a que máis che piden a ti. Nata tamén. Sí, pero a campeona a que todo o mundo pide é a de chocolate. Xa. A clásica. Xa. Inda que é unha cousa que nas redes sociais se ve moita innovación e se ve moita... Ao final, o que se leva é a palmeira clásica, sobre todo de chocolate de leite. E digo eu, tamén depende moito do chocolate que teñas, non? Porque hai sitios que lle gusta máis un chocolate que a outro. Por que me estades presionando os dous? Porque Temos que ir ao forno. Bueno, pois esperade que estou falando con Pero Pedro. ninguén te interrompeu. Bueno, que non se lle esquema a palmeira por miña culpa, No, é que ainda non foron ao forno. O tema non é ese, ainda non foron ao forno e xa queren apurar. Digo eu, O forno non gracias por pasa nada, chamar. non se estropea. Digo eu que tamén depende moito do chocolate que teñas. Se o chocolate é cativo non che salta tan boa. Sí, evidentemente. O segredo da nosa palmeira é que leva un chocolate de primeira calidade. Claro, Que rico. Pois nada. Unha cobertura de chocolate belga. Bueno, a verdade é que teñen bastante éxito. Pedro, pois que che vou dicir eu? A mí non me importa que mandes unha caixa, vale? Bueno. A ningún. Unha de chocolate e outra de palmera. Unha de chocolate, outra de palmera. E vente un día por aquí polo programa, cando queiras, vale? Moi ben. Veña, un bico grande. A vosotros, moitas gracias por Salve, chamar. chao. Gracias. Tempo e temperatura, chicos. 200 graus, 10 minutos. Corroboro. 10, 15. Os dous igual. Corroboro igual, sí, o mesmo. Da igual o que sexa. Depende do forno, pero entre 10 e 15 minutos. Se te fijas no grosor, O grosor é igual. Vale. Pois veña, os dous ao forno que eu, mentras tanto, voulle contar a Galicia varias cousiñas, porque esta larpeirada que facemos hoxe é do gusto de todos, ou vamos dicir case todos. Polo visto, a súa orixe é francesa e sei que xa ten 400 anos. Os nosos veciños son os artífices de moitísimas lambetadas elaboradas con masa follada. Fariña, manteiga, auga e sal son os responsables desta auténtica maravilla. Con ela facemos tortas, crocas, croissants, milfollas e, por suposto, palmeiras. Aproveitando os recortes que sobran de facer outras elaboracións, e como se fan? E por que lles chamamos palmeiras? Porque alguén pensou que se parecían, pero non todos os países están de acordo. Os chineses chamanlle mariposas, os cataláns lentes e os ingleses corazóns. Menos románticos son os alemáns, que lles chaman orellas de porco. En fin, o nome é o de menos. Probade a comelas con chocolate, crema ou sen nada, son un auténtico vicio. E lembrade que, como sempre, as nosas receitas están en @avoltascoprato. Aí están pendoradas todas. E Begoña meteu no forno, pero non sei se sacou. Por non a saquei. Perdón. Teño estas aquí que estas bonas a conxelar, ves? Estas son para conxelar. Estas son para conxelar, sí. Esos son os fornos? Sí. Xa! Hombre, claro. Mi Madrid. Que 10 minutos boa. Vale, 10 minutos. queredes abrir, non? Sí. Queredes abrir o forno. Veña, pois imos abrir o forno. 3, 2, 1, pa! Abrimos. Entérrome neso, eh? A ver, vide aquí. Mima. Fixadevos que palmeiras, eh? Grandes, pequenas. O importante é que son calceiros. Está dicindo palmeiras, sí. As de Xulio recheas de abelás, de crema de abelás. É un pouco... Isto é o que escoito... Bueno, eu teño que seguir, que teño moito cheiro. Isto é o que escoito eu cando probo unha das túas palmeiras, Xulio, así. Vamos con Begoña, que lle vai botar unha cousiña sabrosa. Que vai ser? Mira, vamos a empezar co chocolate blanco. Vale. Palmera. Entón, Chocolate branco. Sí. Así. A ver, Mira. Queiman ou non Tenche queiman? aquí. Que va? Non queiman. Tú non lle botes a mao, que tes os dedos delicados. perdón. Este chocolate que vedes aquí é o chocolate Mira, chocolate con leite. blanco. É o chocolate branco, non se está vendo, Begoña, non ves? Ahora Mira. sí. Chocolate branco. metino nun bote e dentro da pata xa está. E xa se derrete. Xa se derrete, claro. Perfecto. Que maravilla. Con un pouquiño de auga morna, nunca que ferva. Sí. E xa está, e aquí temos o... Ese é o chocolate con leite. Con ou é leite, negro? con leite, É con leite, non? con leite. Guau.
Sí, chira ben, Oh, que ben a recenen, Dios, que pasada. En mar que de pasada. chocolate temos algodón de azúcar e pistachos. Podo E agora probar- vámonos a pintar. Podo probar algodón de azúcar, ou? Sí. Sí. Non cho dixe moi convencida, pero Bueno, bueno. pero eu quero. Vale. Mi man, sabe a fresa. Claro, Buah. teñen Que todo o sabor. Buah, que Color rico de está. fresa. Ahora ademais podelo comprar xa feito, non? Sí, claro, podo comprar feito. Tamén o maquinucho para facelo vale nada, Sí. Sí, 20 ou 30 euros, non vale Gustoume moito. a palabra o maquinucho. Vou dar un golpe aquí, vale? Vale. Froitos secos, 2 chocolates, algodón de azúcar, a verdade é que pinta de maravilla. E agora, co pistacho quedalle genial o chocolate blanco. A min gustame moito. Oiches, Entonces, un que? ti conoces a receita de Xulio? Sabes de que vai? Mais ou menos, sí. Mais ou menos. Leva Por veña, velá. vamos coa pregunta de concurso de Xulio, ti máis. De que son as palmeiras de Don Xulio Mato? De Abelás. Non eran de Abelás? Son. Está Son, ben. sabío, A ver, de que son as palmeiras de Xulio? Menos mal. De Abelás. 664-483-419, chamade a voltas co prato. Sí, a resposta é certa, de Abelás. Moi atentos e atentas. Voulle preguntar a Xulio se son de Abelás, vale? Mira, xa está. Mira, que rico. Así. Non pode ser isto. Non pode ser isto. Voulle facer unhas rayas a este. Voume dar de baixa deste programa, Non pode ser. Vamos responderlle á xente, polo menos con Xulio Mato, xa que a pregunta era del. Me digo eu. A ver, imos alá. Ana de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Como estás? Muy bien, gracias. A ver, Ana, eres larpeira ou non? Son máis de salado. Acabasme de dar un tiro ao peito, Pero bueno, E mira, ademais Mati, a igual xente cambias, dime sempre, que salada eres? Vale. A mí dime que son moi doce. Claro, entonces tiene que ser saladiña. Sí, Vale. sí. Pois cómprocho. Veña, imos polos 50 euriños. De que son as palmeiras A ver. que fai Don Xulio Mato? De chocolates. Que máis? E que máis? Que leva no recheo? No recheo, pues Sí. creo que como unha crema pastelera ou Si algo non, unha así. crema de que? Crema de avellana. Vale. Costou sacalo, Sí. Costou... Estuvo aí... Pero bueno, sei eu. límite. Oíste, Ana, cal che pinta mellor das dúas? Pois non sei, as dúas. Bueno, moi ben, Os dous teñen o seu mérito. A verdade é que te mollaches moito, Ana? Aquí levaste 50 euros, Estou contento co que te mollaches. Bueno, un bico moi grande, grazas por chamar e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Entonces ganei os 50 euros ou non? Claro, muller. Tranquila que chos van mandar, tranquila. Son teus. Que ben! Veña, un bico grande, chao. Gracias, Hasta luego, chao. Chao. Non o cría. Mira. Mira. Ves. Galicia, por favor, Mira. que fago con este home? Cásome con él. Cremilla, Teño de casar. no, Mira. no te preocupes, non vai pasar. Non vai pasar. Mira, cremilla de velá e, por outro lado, o Chocolate. E ahora Mitad vou- velá, mitad Eso, chocolate. E agora vamos picar unhas poquinhas abelás para botar aí en riba deste chocolate. Esta é a mítica comida que facemos no programa que vai durar 5 minutos, según remate o programa. 5 minutos. Xa veredes. Esperemos. Porque o que sobra, como sabedes, comémolo entre os amigos e amigas do programa, os cámaras, dirección, a xente que está traballando aquí, claro. Cando hai larpeirada, cómese Claro. moitísimo máis. Cando hai fabas, veñen menos. A fame é negra, verdad? Cando hai Fame é negra. Vamos a falar con Margarita, veña, vamos a falar. Ai, Margarita. Dime. Hoxe trouxeches unha cousa maravillosa, Pois a verdad que sí, Oh, é verdad. como estás? Unha larpeirada ben rica. Ben. Sí, ben. Ainda non sabes cal vas a escoller? Pois non o sei, pero bueno, que nada, non vai quedar sin probar, No, eso xa, Dígoche vamos, tamén. non vai quedar sin probar pola túa parte, pola Claro. miña, pola dos cámaras, pola de todos. Claro, por Vai eso. ser- vai ser así, xa te digo. Isto sí que é un día, verdad? A verdade que dá gusto. Bueno, estás preparada, non? Sí. Mira, Pois- Julio tamén lle está facendo aí, pouco. estálle poñendo moito adorno, moito cariño aí. Con cariño, que Begoña fai, tamén se está poñendo pois co seu Estilo, co seu estilo, a digamos así, súa co seu forma. estilo. Sí. Bueno, pois prepárate Está porque en ben. 2 minutiños chámate, Muy ben, vale? vale. Veña, un aplauso Perfecto. para Margarita que está con nosco. Perfecto. No voltas con prato, veña, marchamos con Xulio Mato. Vamos a hablar. Don Xulio,
sabes que pasa? Que antes fixen a pregunta de concurso con Begoña a túa, pero ahora non vou facer a de Begoña contigo. No. Me estás empezando a ningunear. Non é novedade tampouco. Me parece. Non é da hora. Veña, vai. Queres que faga contigo? Isto está, Como queiras, como ti queiras. No, como ti queiras. Sí, bueno, eu prefiero, sí. Sí, queres? Sí, prefiero, así somos iguais. Por que? Sínteste desplazado? Home, claro. Mira, mentres vou emplatando, vale? Esta fantasía. Ti sabes que froitos secos usa Begoña nas súas palmeiras? Sí, pistachos. Porque estou super atento ao programa. Sí? Que utiliza? Pistachos. Estás seguro? Sí, atendo ao programa, atendo a cociñar, atendo a ti. Dio mirando aquela cámara dali, dali. Pistachos. Moi ben. 664-483419. Que froitos secos usa Begoña nas súas palmeiras? Pistachos. Aí está, chamade ao programa, 50 euriños en xogo, que, por certo, estas palmeiras de Xulio Mato, estas mini palmeiras, quedaron... Mira, Bueno, un aplauso para Xulio Mato, por favor. Un aplauso para Xulio Mato. Xulio, deixa de moverlle ao cámara as cousas. Que onte quedéis. Por favor. Que non vai dar que moverle. Un aplauso. No, un aplauso para Martín o cámara que está traballando máis do que debería. Un aplauso para ele. Un aplauso. Martín o cámara estamos mal acostumbrados. Vamos con Begoña e de paso levantamos a Margarita da Begondo. Margarita, levántate, veña. Ese é Martín, ese que estaba vendo, é Martín, o traballador. Ese sí que levanta o país, non Xulio. Vente conmigo, Martín. Ponte aquí, anda, na zona de probada. Sí. Ti procura non mover tanto os pratos, vale? Margarita, fíxate que espectáculo. A verdad que sí, Uah, que decoradinhos. Mira, pai. Pero mira, vamos a dar tamén un fortísimo... Non movas! Vamos a dar un fortísimo aplauso a Begoña Vázquez. Agora sí que podes mover, Begoña. Agora sí que podes mover. Vale. Ai, Dios. Ai. Margarita, cando queiras, podes empezar a probar a voltas co prato hoxe especial Palmeiras. Que non de Palmeira, non somos de Palmeira. No. É o chiste do día, non? Como fía. Como fía, Sí, que maravilla, que maravilla. Ai, que rico vai estar iso, Dios mío, que envexa me está dando. Vamos a repartir cartiños, veña. Vamos ao grave. Mari, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben. Ai, Mari, contanos, eres larpeira ou non? Bastante. Bueno, vale. Gústanos que haxe xente larpeira vendo o programa xusto cando estamos facendo palmeiras. As palmeiras gústanche ou prefires outras cousas? Gústanme ben. Gústanche ben? Bueno. Oiches, se ti tiveres que escoller unhas destas que estamos facendo xe aquí no programa, con cales quedes? Que as de Xulio así máis pequeniñas ou que as de Begoña que son máis grandes e contundentes? Cas de Begoña, que son máis grandes. Por moitas gracias. Ves, claro. É que está facendo comida para Galicia, Begoña, é así. Xulio está facendo comida para franceses. Claro, é así. Bueno, vamos, Mari, polos 50 euriños. Que froitos secos utiliza Begoña nas súas palmeiras? Pistachos. Moi ben! 50 euros que marchan para o Grove. Mari, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? Sí. Gracias. Xa irei. Un bico. Veña. Para todos. Chao. Chao. Gracias por chamar. Que, probache las dúas? Bueno, pues sí, No, pero non quero que me digas nada, sí, solo quero probenos. que me comentes como te sintes despois de probar iso. Pues a verdad que xa ahora máis tranquila de haber probado. Pero máis tranquila porque o tes claro? Ou máis tranquila porque... Porque, no, pues mira, por saber como están, como saben, que distinto... É que isto, a ver, atención, Galicia. Fixádevos que palmeiras fixemos hoxe no programa, mirades. Fixemos. Fixemos incluso a min, Sí. Porque eu estou aquí mentre eles traballan. Fixados, mira, por tamaño eu creo que Begoña, ves, por tamaño Begoña. Agora, quen sabe se o sabor concentrado... Claro. Epa, que me cae. Se o sabor concentrado desta é espectacular. Nin apañalas. Aí estades ben. Veña, Nada. bueno, chupar. Non me dedes as maus. Non me descolocas a palmera. Levantade vos as maus cando gañedes, veña. Vamos alá. Margarita da Begondo, despois de probalas, quen gaña o voltas co prato o día de hoxe? A ver, para min están moi ricas todas, pero gústame máis as pequeniñas, as de Xulio. As pequeniñas, Xulio Mato! Xulio Mato! Moi ben,
Quen contaba? Bueno, Margarita, pasáchelo ben? Sí. Nos encantadísimos de que viñeres e estiveras hoxe aquí con nós, vale? Están super ricas, super apetitosas, a verdad que sí. Que gusto. Bueno, creo que me teño que lavar as mans despois de probar, porque agora imos comer todos. O sea, todo o equipo que está por aquí detrás ainda non rematou o programa, xa están aquí agardando a que acabemos para probar.